Ola, eu chamo Gonzalo. Os vou contar a historia do comezo da Idade Media. A Idade Media comezou en España coa creación do reino visigodo e despois foi invadido polos musulmáns. Nesa época o pasamos moi mal porque non tiñamos alimentos para comer. O reino visigodo comezou no ano 400. O Imperio Romano estaba debilitado e foi atacado polos povos hermanos que procedían do norte de Europa, e os romanos chamábanse bárbaros. Algún destes povos, como os vándalos, os alanos, os suevos e os visigodos, invadiron Hispania. Os visigodos chegaron a España a través dos Pirineos e asentáronse no interior da península, nas terras da Meseta, no ano 711. Fundaron un reino e estabeleceron a súa capital en Toledo. Entre os reis visigodos destacaron Leovigildo, Recaredo e Resvindo, que conquistaron todo o territorio da península. Os visigodos adoptaron a lingua, a religión e as leis dos hispanos, que vivían en aldeas, e as súas casas eran sinxelas. Dedicados á agricultura e gandería, eran expertos na fabricación de obxectos con pelos e materiais preciosos. Había varias sociedades. A sociedade privilexiada estaba formada por os reis, nobres, clero e os soldados. A sociedade non privilexiada estaba formada por artesáns, vendedores e os campesinos. Espero que os haya gustado o comezo da Idade Media. ¡Hasta luego!